Pois hoxe imos a descubrir que as eleccións que facemos de cores non teñen nada que ver co azar, que ao final non son casualidade. As cores son unha parte esencial nas nosas vidas. Vestir de branco na nosa boda ou levar lencería vermello o día de fin de ano son códigos de vestimenta que seguimos en busca da boa sorte. O negro, por exemplo, sempre foi unha cor asociada coa morte. Estoy en negro. Por qué? Por la parte de arriba. Bueno, porque estoy pasando un duelo. Vestir de negro para un funeral é unha forma de mostrar respeto. E en Galicia era moi habitual ver, sobre todo a mulleres, vestidas de negro polo falecemento dun ser querido. Claro, mellor de colores vivos, lógico. Parece que dan máis alegría, non? Coa cor pódense transmitir mensaxes, como a Marta Ortega co seu famoso vestido amarelo. E o amarelo, en eventos como este, o amarelo está prohibido. Está no medio de dous homes vestidos de negro, capta o foco nela, é unha maneira de dar un puñetazo na mesa e dicir: eu son Marta Ortega, non teño medo a supersticións. Tamén o vermello foi sempre un símbolo de poder. Durante a Segunda Guerra Mundial, o lápis de beizos desta cor era un símbolo de resistencia e de desafiar ideoloxías opresivas. E non esquezamos que hai cores que veñen e van segundo as modas, como é agora o beixe, que denota estatus e sinxeleza. Pero cada quen ten as súas favoritas. Pois azul, e sobre todo azul. Transmíteme, por exemplo, cando o celo está clariño, non? Que ves aí, cando mira para o mar, que ves tamén todo clariño, transmíteme eso. Din que o verde transmite esperanza e vestir de amarelo relacionase coa mala sorte. Levar unha ou outra cor é unha forma de expresarse, aínda que ás veces nin o pensemos cando sacamos a roupa do armario para vestirnos, porque para gustos xa se sabe. Pintarse la cara color esperanza. Bueno, cantas veces lles pasou que acaban póndose unha cor porque é moda e logo resulta que non nos queda ben, Carlos, bos días. Hola, bos días, bueno, que tal? Bueno, ti beso que por se acaso pusecheste todas, así non hai ninguna dúbida, non? Home, imos falar de cores e outros en aquí o espectro inteiro, que non quede dúbida. Aí completamente. Bueno, hoxe Carlos, moita atención a casa, vai nos explicar un concepto que a mí pareceme chulísimo, que é a corometría, non? Porque eso que é, así para facernos unha idea xeral, ten que ver cos cores que nos quedan ben, non? Exacto. A corimetría ven da ciencia, unha ciencia que estudia o rango das cores, que di por que o amarelo é amarelo, por que o azul é azul, os agrupa en determinadas gamas cromáticas e aplicado á moda, que é o que me trae a min, que cores nos favorecen máis ou pola contra, que cores, horror de la muerte, eso non podemos utilizar porque non nos vai a nin iluminar a cara, nin disimular imperfeccións. E logo é moi interesante porque isto da corometría vamos ir vendo se relaciona cas estacións do ano. Por exemplo, no verán, non? Que significa que es verán en términos de cor e de moda? Vamos a ver cada unha da teoría das estacións, vamos a ver quen pertence a cada unha da estación e que debería poñer. O verán, no verán pertence... Aí o verán estamos vendo a dúas persoas que son verán. Por qué? Por qué? Porque ao verán pertencen os cabelos roxos, que ven a ser os pelirrojos de toda a vida, os rubios escuros e os castaños clariños de pelo. E de pel un tono máis cálido, non unha pel branquiña, tampouco unha pel moi morena. É dicir, para facernos unha idea, non? Aí vemos a Brad Pitt e Cameron Díaz, eles serían verán. E logo, outono, quen sería, Carlos? Outono, xa estamos falando, para dicilo moi sinxelo, dos pelos castaños, dos pelos marróns claros, que aínda non son un marrón oscuro nin un moreno. E a pel tamén, unha pel que tende a ter unha tonalidade máis cálida, un poquinho máis morena. As pecas, a xente con pecas, e os ollos cor mel, ou cor verde oscuro, ou cor castaño. Eso sería a tipoloxía que entra dentro. E os inverno, como serían? Os inverno, pois temos... son os máis recoñecidos porque son a xente morena de cabelo ou co cabelo que se leva agora moito, e moi pálidos, non? Pálidos, pel rosada, pel branquiña e que se broncean moi rápido e se queiman. Aí temos un tip. Ese serían inverno. E quedanos a primavera. Primavera sería Nicole Kidman, por exemplo. Primavera sería Nicole Kidman, o que comentaba antes. Primavera é os pelirroxos, os castaños clariños. É unha pel que tende a estar un pouco bronceada ou unha pel con pecas, non unha pel branquiña de todo dos do inverno. Vale.
Carlos, queremos pedirlle unha colaboradora, María, ven por aquí, porque claro, dirán vostedes, moi ben todo isto, esta explicación está genial, Hola, corazón. pero na práctica, como podemos aplicar isto que nos acaba de explicar Carlos cando imos a un probador e dicimos, por que a mí nunca me queda ben o vermello, por que o laranxa non me senta? Mira. Non, como aplicar, como saber se son verán, se son inverno, se son primavera, non? Mira, vou utilizar a María, se me permite, A ver para que son saber... eu. Claro, A ver non que ti son, to- a ver, eu non sei que Ni son. idea, eu non sei que son tampouco. Bueno, Carlos, ilustranos. Se non temos un estilista profesional, que sería o seu, na casa podemos seguir 4 pasos para saber que tipo de estación somos. Veña. Paso número 1. Poñerse con luz natural diante dunha ventana moi iluminada e coller un espello. Por exemplo, nun probador non sería idóneo porque é unha luz artificial. Aquí tamén no termómetro temos focos que non reparamos en gastos, tamén as cores cámbianse. Unha luz natural, unha ventá, un espello. Paso número 2, ver o tono principal da pel, sea unha pel tirando a rosada fría, media ou tirando a máis morena cálida. Paso número 3, o subtono, eso que é as partes do corpo que están agochadas, por exemplo. Ai, mira, podemos ir facendo. Vale, pero esas cartulinas que tes aí, para que son? Imos a Para xogar unha con vez elas. saber que cor de cabelo, que cor de pelo tes e poñer panos ou camisas das diferentes cores debaixo da cara e ver como che sentan, se che dan luz, se che sentan ben, se che disimulan A ver, un pouco as Vale, a ver, enrugas. imos a por ya a Próbame María. aí a ver. Eu son moi colorida, pero... A ver, eu ao mellor- vexo que ti, corazón, tendes a ter unha pel cálida, unha pel morena, poste morena. porque tomo sol tamén e collo o color, sí. Vale, e o cabelo Pois é tendes a así. ser loira, vale, moi Era ben. morena, pero ya no. Vale, pois por exemplo, imos empezar con un tono de verán. Con un tono Laranxa. de verán me non me gusta nada. Pero por qué? Por que crees que non lle queda ben? Por que ao tono de María non lle queda ben o laranxa? Porque non vai destacar o moreno. Está facendo un contraste demasiado exagerado co cabelo e esta luz non a precisa na A cara. quen lle quedaría ben o laranxa? O laranxa quedaríalle ben a xente de verán. A ti... A min o laranxa gústame Sí, moito. O laranxa quedache ben, pero a ti xa collen este porque ti eres verán total, que Bueno, verán total claro, é vengo rosa o total. rosa, cariño. Rosa total, Ti sempre. eres Barbie Rosa, eu rosa encántame. Vale, pero centrémonos en María, vale. sí. Que hai que atopar a estación. Mira, pois sabendo Vale, que ela laranxa é- María non. No. sabendo que ela é pel morena, cabelo louro, tendes a poñerse morena, temos que entrar na gama cromática da primavera. Primavera. Da primavera. Entón, dentro destas cores que forman parte desa gama cromática, pois ir probando un pouquiño, por exemplo, un marrón. Un marrón, ti como te ves? Nada, non me gusta Eu vexo nada. que non che presta nada, que che apaga, ensombrece A quen lle quedaría ben un marrón? Un marrón quedaríalle ben a nosa querida Inma. A Ima Morandeira. A Inma Morandeira, que é tipo inverno. Ah, vale, polo cabelo máis oscuro que nos contabas antes, vale? Correcto. Entón, que máis? Porque nos queda un minuto para Vale. decidir Eu cor creo- para María Martínez. Pois eu creo que ela lle van quedar ben os tons verdes. A mí dende me logo. encanta, O me encanta o verde, verde, me como a encanta, me besos. encanta, me encanta o verde, ¡Qué sí. fantasía! Gústame moito o verde, sí, Pero, sempre me vi pero- guapísima de verde. A ver, poño verde así Claro. a cartulina. Entonces teríamos que mirar que verde. Ah, que mira. verde. Os dous. Bueno, a ver, é que está guapísima sempre María. con Pois, que se muchas poña. gracias. Pero, Este verde, moi bonito. Este verde creo que che favorecería. Sí. Claro, pero por Sí. qué? Porque xera un contraste co seu rostro. Xera un contraste, destaca un moreno que tampouco é un moreno moi oscuro, dalle unha luz tamizada na cara e co cabelo, bueno, unha fantasía. Unha fantasía. Gustaríame un tono intermedio entre estes unha dous. pregunta, hai unha cor que lle sente ben a todo mundo? Por exemplo, o vermello? Cariño, o negro. O negro? O negro Sí, sempre eh? o negro vai nos a favorecer a todos, porque é a ausencia de cor. Ah, vale, pois nada, con este tip de Carlos Corral eu xa me quedo máis tranquila na casa tamén. Non é verdad, porque dices unha cor coa que sempre vou acertar. Pois O o negro, negro. xa sabemos. O negro. Bueno, grazas, querido Carlos A ti, Corral, corazón. por visitarnos sempre no Eu xa quedo termómetro. feliz. Bueno, por certo, cando